A falla de espazo no actual Centro de Saúde de Ribeira, que está a repercutir na calidade asistencial, fai necesaria unha reordenación das instalacións. Á marxe dunha futura ampliación para dotalo de novas dependencias, o Concello aposta agora pola distribución do actual centro, que lle outorgue unha maior funcionalidade. Nos próximos días, o alcalde manterá unha xuntanza con responsables dos Sergas e do Instituto Social da Mariña, que tamén ocupa dependencias no inmoble, para plantexarlle a súa proposta. Establecer ahora en agosto unhas conversas a tres bandas entre a Administración local, o ISM e os Sergas, para intentar reubicar e readaptar os espacios e así prestar unha maior servicio. Non, basicamente hai algún servicio como o de pediatría que parece que requiere unha ubicación ao marxen do resto da prestación dos servicios sanitarios. Iso é o que vamos a buscar. Solucións hainas e, polo tanto, sei da boa disposición de todos para que no futuro se podan comenzar as obras unha vez que se chegue ao acordo con estas administracións. Aínda que polo momento non se vai a cometer a ampliación do centro, dende o Concello non descartan facelo nun futuro. Unha parte do inmoble a que alberga o Club de Xubilados podería dotarse dunha nova altura no caso de ser necesario. En estes momentos estamos falando de readaptar, pero si é verdad que hai unha zona encima do Club de Xubilados que ten só unha altura e que tamén sería urbanísticamente posible dotalo dunha segunda altura. Entonces, si se necesitaran eses espacios, pois os técnicos poderían utilizar deles, non?